Ola, eu chamome Sergio Freijo, nacín en Barcelona, pero o meu pai é galego e miña nai é asturiana. Estudiei na Escola Eolia e despois de licenciarme en Ciencias Políticas, colléronme no Stella Adler Studio of Acting de Nova York. Eu traballei na segunda tempada de Warrior Nun xunto a Tristán Ulloa, Verbox Barcelona e tamén en Afterburn, con Dave Bautista. O meu próximo proxecto é Matar un oso, onde traballo xunto a Paul López e María Rodríguez Soto. No teatro, o meu primeiro papel protagonista foi Sheila, de Lars Noren. Tamén estiven na Sala Beckett en Malnascuts, xunto a Alba Sáez, Lara Weismar, Alex Moner e Elena Martín. E tamén traballei con Romeo Castellucci nunha obra protagonizada por Isabel Huppert. Eu falo catalán, castelán, inglés, francés e galego. Teño formación en artes marciais e tamén en dobraxe. Espero que vos guste a presentación e graciñas polo voso tempo.